ao primeiro comparecente, que é don José González Cebrián. No, perdón, estaba pensando na de onte. Don Alejandro Sánchez de Dios, que é enxeñeiro agrónomo. Vamos a darle a comparecencia dentro un momento, pero antes vamos a pasar lista para saber se hai quórum. Faltanos o compañeiro do Partido Popular que está a chegar, me dixo xa que fóramos empezando, polo tanto, señora secretaria, pasar lista a ver se hai quórum. Grazas, señor presidente. Boa tarde a todas e a todos. Antón Sánchez García, José Antonio Sánchez Bugallo, Román Rodríguez González, Ana Belén Pontón Mondelo, Juan Manuel Fajardo Recouso, María Teresa Paz Franco está, Patricia Vilán Lorenzo está, o presidente está e quórum, señor presidente. Gracias, señora secretaria. Ahora sí, don Alejandro, nós temos aquí o sistema que despois algún máis ben casi todos se nos desmarcan, pero dentro do posible vamos a intentar axustarnos o máximo posible a unha primeira intervención do comparecente en torno a 20-25 minutos, despois hai un turno de preguntas e aclaracións. Isto non é un debate, sino o que se trata é de sacarlle a usted a máxima información posible, que lle van a intentar sacar os compañeiros que están aí. Vanlle facer unha serie de preguntas e aclaracións e despois vai ter usted un novo turno entre 10-15 minutos para rematar. Ten vostede a palabra cando estima oportuno. Moitas gracias pola súa presencia e pola asistencia a esta comisión. Moi boas tardes. Bueno, en primeiro lugar, agradecer, por suposto, a xentileza da comisión por invitarme a presentar, digamos, as miñas experiencias, as miñas propostas na redacción deste documento que é clave para o desenvolvemento no meu campo. Estaremos a falar do medio agrario, que é no que me movo, do que entendo, do que sei e do que vivo. Me gustaría empezar pedindo disculpas por tres cousas. A primeira, porque eu son unha persona seguramente por xenética bastante vehemente, e o mellor o tono que podo emplear cando empezo a entrar en entusiasmo pois non é o adecuado para unha casa tan importante, pero bueno, xa lles pido disculpas de entrada. En segundo lugar, é que eu veño aquí seguramente a aportar aquelas cousas que eu vexo que son mellorables, co cual seguramente vou dar a impresión dun tono excesivamente negativo e seguramente ás veces excesivamente duro, non? Pero bueno, a miña intención non é esa. A miña intención é aportar cousas, digamos, que sean, na miña modesta opinión, mellorables. E en terceiro lugar, bueno, son dos últimos comparecentes, supoño que xa está dito prácticamente todo. O que vou facer é poñer un cravo no mesmo tabuleiro. Teñan paciencia, vou intentar ser breve. De feito, o que fixen foi, en lugar de revisar todo o contido da lei no que afecta ao mundo agrario e ao mundo rural, foi prestar atención a 4 ou 5 elementos que, na miña opinión, son os elementos clave, co fin de que quede máis clara, digamos, a opinión ou as achegas e non aburrir excesivamente. Vamos a ver. Seguramente, bueno, algún... Espera un momento, a ver se isto funciona. Vamos a ver se funciona, que isto non parece funcionar. Morreu. Ahora. Sí, que... Ben. Bueno, en primeiro lugar, algún das persoas que están aquí me conocen, pero seguramente a maioría non. Eu son, a vista do meu currículum, son un vello agrónomo, unha persona que leva 30 anos dedicado ao sector agrario, e, bueno, que ten unha característica: eu son un generalista, non son un especialista en nada, non? E, por outro lado, teño a enorme sorte de ter participado nestes anos, seguramente de maneira directa ou indirecta, nos asuntos máis importantes que se teñen levado a cabo, digamos, de traballos de consultoría, estrategia e tal, no sector agrario en Galicia. Tuve a inmensa sorte de estar no lugar acaído, no momento acaído, e, bueno, pois, digamos que calquera elemento así un pouco da maioría dos importantes que se fixeron en Galicia nestes últimos 20 anos, pois seguramente por aí andaba eu metendo o nariz. Por outro lado, si teño algo do que estou francamente orgulloso, que eu traballei para os gobernos de todo o signo ideolóxico, dende o ano 1980 e pouco hasta ahora. Sempre tuve, de alguna ou de outra maneira, a posibilidade de traballar con eles, con todos, o cual, digamos que a min mismo me demostra que teño unha certa independencia de criterio, que é o motivo polo que me sinto orgulloso. Ben,
O feito de non ser un generalista, o feito de ser generalista, de non ser un especialista, o que me supoño que o que pode aportar é unha visión absolutamente global, unha visión transversal das cousas, non? E moitas veces esa visión transversal pérdese. E penso que é moi importante, porque é a única ferramenta que temos para chegar ao conocimiento. Ben, se me permiten, de novo, e xa para entrar en materia, unha pequena reflexión, digamos, de carácter filosófica, pasaría por centrar o que a miña opinión sobre cal é a situación do sector agrario. Eu, cando falo do sector agrario, estou falando sempre do sector agrícola, gandeiro e forestal, que é como define a RAE en español, ademais, o sea que é por non falar de termos de neoloxismos como agroforestal ou agrosilvopastoril e cousas polo estilo, non? Bueno, na miña opinión, eu son absolutamente pesimista na situación do sector agrario galego. Eu penso que o sector agrario galego está a sufrir un proceso que alguna vez eu chamei de catatonia. Hai evidentemente éxitos puntuales, sectores puntuales, nun momento dado temos áreas nas que hai éxitos, nas que se pode falar ben, etc, pero en termos xerais, nos últimos moitos anos hai un proceso crecente de degradación, crecente, e que se traduce ademais en dous elementos que son moi fáciles de visualizar. Un é o proceso de abandono e sobre todo de absentismo que existe na terra que se dedica á agricultura. Ás veces dice que bueno, que se abandonan explotacións, pero que as explotacións que quedan aumentan o tamaño. Non existe correlación. Evidentemente, as explotacións que quedan aumentan de tamaño, pero non compensan a perda de superficie que se produce polos abandonos. Despois hai outra cuestión que é menos visible, ou polo menos que é menos visible en termos, digamos, de prensa ou xornalísticos ou de opinión pública, que é a absoluta falta de ordenación das producións agrarias, que é un problema moi grave, tan grave como o tema do abandono, moi relacionado con ele. Estes dous elementos teñen unha derivada, que o mellor en vez de derivada pode ser unha causa, que é o problema, digamos, máis visible, que son os gravísimos problemas que ten Galicia na súa estrutura territorial das explotacións. Xa non falamos de minifundio, que o minifundio é discutible que sea cousa boa, cousa mala ou cousa regular. Estamos falando de microfundio, estamos falando de dispersión, estamos falando de que moitos sectores importantes, como o sector leiteiro, teñen unha das patas importantes dos seus problemas é a falta de acceso ao medio de produción terra para dispor de alimento forraxeiro e de forte dependencia dos alimentos extraños. Penso que iso temos todos claro. Esa situación é reversible. É dicir, ese problema de degradación, ese problema de catatonia ou de coma inducido é reversible. Pode ser reversible, pero o primeiro que cumpriría ter é que a propia sociedade galega e os políticos mudarán, digamos, a concepción. É dicir, isto de considerar como visión colectiva nos últimos 20, 25, 30 anos que a agricultura, sector agrario, é o antónimo, falo ben, de progreso, de sociedade posmoderna, etc., é un lugar común que, ademais, non ten, é unha falacia que, digamos, choca con realidades como a propia realidade de países como pode ser Holanda, donde hai unha sociedade baseada, home, non en todo, pero en moi boa parte no sector agrario, na alimentación, na produción de ornamentais, etc., que lle dá unha potencia adicional a ese país. Eso a sociedade non o ten visibilizado. Ten o binomio agricultura-atraso, moita población ocupada na agricultura, sociedade atrasada, etc. Eso é algo moi difícil de romper. As forzas políticas. Eu refírome exclusivamente aos discursos que hai nos programas electorales. Os discursos políticos referados a materia agraria son grandilocuentes, pero realmente están moi baleiros de contido. É a miña opinión, sincera, pero a miña opinión. Compriría considerar dunha vez e de verdad que isto é un sector estratégico, non só nas palabras seguido de punto, aparte falamos de outra cousa, compriría consenso, e aí é o único punto forte que eu vexo. Realmente eu falo con técnicos de todas as ideoloxías que están no campo, que son, mellor, responsables de explotacións agrarias, que son traballadores, que son
que son de un sector de outro, do sindicato labrego e de jóvenes agricultores, e a diagnose dos problemas e moitas veces as solucións son tremendamente similares. Cambia a linguaxe, cambia, se queren, a jerga, pero existe moita posibilidade de acordo nese campo. Ahora ben, hai acordo, vale, hai, digamos, a sociedade chega a esa conclusión. É un proceso tremendamente costoso, falaríase de miles de milleiros de euros, é tremendamente lento, falaríase de xeneracións. Polo tanto, eu, por eso decía ao principio, que son tremendamente pesimista. Ben, en calquera caso, sí que temos que ter en conta unha cousa, é dicir, que todas as normas que se poñan en acción, que directa ou indirectamente afecten ao mundo agrario, ao sector agrario, polo menos non contribúan a incrementar o problema de degradación, contribúan polo menos que se poda nunha pequena maneira, nun pequeno grau, contribuir a, digamos, a paliar o problema que temos todos encima, vale? Entón, xa entrando en materia, trataríase de analizar si o borrador de lei de solo que nos está ocupando, que veño a falar, digamos, contribúe a paliar eses problemas. Bueno, na miña opinión, repito o principio, pido disculpas, teño que ser claro, teño que ser duro. Non só non corrixe os problemas e os conflitos que tiña, que ocasionaba a legislación que existe ahora mismo, conflitos que, se non coñecen, son ampliamente coñecidos, non só non os corrixe, sino que, na miña opinión, os agrava. E hai outra consideración que é moi importante. Dende hai tempo, incluso antes do goberno actual, do goberno Feijóo, en Galicia, digamos, a política, a estrategia galega de desenvolvemento rural, existe e sigue unha línea que pode ter moitísimos defectos. Hai quen pode decir que é tímida, hai quen pode decir que é pusilánime, hai quen pode decir que son grandes palabras pero que non hai medios para aplicala. Pero o que ninguén pode decir é que non é coherente. É dicir, trátase de enfocar todas as actuacións en materia de desenvolvemento rural cara a conseguir, pola vía, por exemplo, da lei de movilización de terras ou pola vía da nova lei que xa foi aprobada polo Consello de Mellora da Estrutura Territorial de Galicia, na que eu participei na redacción, de combatir o problema que existe, que é o da deficiente estrutura territorial das explotacións. Ben, como despois veremos, na miña opinión, nos puntos que atinxen ao sector agrario, esta lei non só ten un planteamento diverxente con esta estrategia de desenvolvemento rural, sino que moitas veces é confrontada, o cual introduce unha contradicción que é bastante difícil de resolver. Nos casos concretos nos que eu detecto isto, que despois veremos un poquinho máis polo miúdo, é no tratamento dos solos do núcleo rural, no tema da segregación de parcelas rústicas, e no tema da supresión das especiales proteccións estas agropecuarias e forestales, é dicir, a protección de solos en base ao seu valor productivo. Ben, entrando en materia, tratamento dos solos rústicos. Tense falado bastantes veces que o artigo 1 da lei xa dice que é unha lei de ordenación urbanística e, polo tanto, bueno, pues fala de urbanismo, polo tanto fala de cousa urbana. Para mí hai algo bastante máis paradigmático, que é o artigo 28, donde, como na lei actual, se dice que é solo rústico ou non axeitado para o desenvolvemento urbanístico. É dicir, a actividade agraria, dende o punto de vista, digamos, filosófico, é unha actividade marxinal, se quera ou non se quera, que está a ocupar espazos de refugallo. E que se poden plantar leitugas mentras non interfira con actividades a protexer, e moitas veces un chega a sospeitar que o que se trata é de protexer da propia actividade agraria. Temos que protexer a paisaxe. A paisaxe en Galicia é, na inmensa maioría, antropoxénica. É dicir, é a agricultura, é a gandería, é o forestal o que xenera, o que xenerou históricamente a paisaxe. Temos que protexer o ambiente, esquecendo, unha vez máis, que os encargados de defender o medio ambiente son os produtores agrarios. Porque cando non hai produtores agrarios hai abandono, por tanto hai problemas medioambientales graves. Bueno, pues de infraestructuras, temos que protexer, digamos, as infraestructuras por riba da actividade agraria. Vale. Que problema produce isto? Que a actividade agraria, desde ese punto de vista, está indefensa frente a usos, digamos, de máis interese.
tendo en conta que, ademais, esta norma establece que a situación de solo rústico é reversible. É dicir, se atopamos que é máis interesante agora proceder digamos, a un cambio e aumentar o uso habitacional, pois deixamos de ser rústico porque é un refugario, non? Isto vese agravado pola desaparición, por esa simplificación dos solos de especial protección, que despois volverei sobre isto. Entón, frente a todo isto, eu teño que presentar unha pequena proposta, non unha proposta así formal, pero, bueno, penso que pode ser interesante. É modificar, dunha vez, porque ademais sería, penso que das primeiras veces que nunha norma urbanística se fai, ese concepto gravemente, digamos, pexorativo do solo rústico, por lo menos para a actividade agraria, por solo agrario. Por solo agrario de unha maneira proactiva. É dicir, en lugar de estar definindo por exclusión que todo o que é importante non é rústico e o que é importante, digo, que deixa de ser importante é rústico. E despois, sendo xa moito máis radical, eu entendo que é un pouco brindis ao sol, dende logo a única solución que cabría se non se fai eso é decir, vale, ordenamos urbanísticamente os usos industriales, residenciales, etcétera, etcétera, e o uso agrario vamos a unha legislación sectorial e excluímos do proceso. Penso que, obviamente, iso é impensable, pero, bueno, digamos que sería unha aposta, digamos, alternativa. Ben, eso en canto toca a definición de solos rústicos. En canto a solos do núcleo rural. Ben, cando falamos de solos do núcleo rural, todos, ou moita xente, ou, digamos, o galego medio, pensa na aldea, fala no lugar, na estructura da población tradicional, esa que son as casas, todas tal, sobre sí, bueno, unha población laxa, pero con circundado, todas estas historias. Cando na realidade, temos na calificación urbanística de solo do núcleo rural, temos, digamos, dous elementos diferentes. É dicir, esta imaxe que temos aquí, non sei se ve así, si se ve a flecha. Bueno, isto é unha zona do núcleo rural correspondente a unha parroquia da provincia da Coruña, que é un solo tradicional, que está cerrado sobre sí, e a delimitación do núcleo rural colle esa parte e colle, de unha maneira bastante racional, unha zona que previsiblemente, en base ao impacto, ao crecemento, etc., podería, digamos, que ser obxecto de protección. Isto, digamos, sería un pouco, bueno, pois o que hai que facer é unha zona illada, son uns 5 km, 3 km, hai outra zona, etc., disperso, está perfectamente. E, polo contrario, topámonos con este outro caso, onde o núcleo rural é o gris, donde temos unha continuidade. Aquí temos un núcleo rural máis ou menos tradicional, aquí abaixo outro núcleo rural máis ou menos tradicional, aquí un grupo de casas, aquí nada. Temos 3 núcleos rurales prácticamente seguidos, donde hai explotacións agrarias. Temos un problema grave que son esta zona amarela que hai por aquí, que é unha zona que queda entre núcleo e núcleo, na que moitas das parcelas non teñen acceso, non van poder ter capacidade de acceso. É dicir, isto é unha sobreproducción de solos de núcleo que seguramente ao principio, bueno, os propietarios dicen, ai, que ben, teño un solar. Pero ahora, de verdade, despois verémolo, cando empezan a ver as implicacións que ten isto, o único que ocasiona son problemas. Entonces, cando se fala de núcleo rural nese sentido, sobre todo de solo núcleo rural común, ao final nos atopamos cunha situación donde, nunha zona, por exemplo, de concentración parcelaria, que son as que eu coñezo, as terras de mellor vocación productiva atópanse como reféns dunha situación que consiste en que, ao mellor, no futuro, faise un plan para urbanizar. Na inmensa maioría dos casos, eso non se vai producir nunca. E, polo contrario, este borrador establece, pola vía, digamos, da exclusión, a imposibilidade de actuar en temas de infraestructuras agrarias, en temas de reestructuración parcelaria, de reordenación parcelaria, nos solos de núcleo rural común. É dicir, unha xente, en base a unha eventual futura tratamento urbanístico deses solos, eses solos que son donde están as explotacións e as que teñen as mellores terras de cultivo, quédanse á espera de algo que é como santo advenimiento. Alguén me decía un día, dice, bueno, pero iso teñen que facer os concellos antes cos planes especiais de núcleo rural, agora cos planes estes que non sei como se chaman. Se botamos contas, estamos a falar de calificación de solo de núcleo rural, digamos, extrapolando os datos que eu teño ahora mismo, alrededor dun 20% do solo rústico. Se alguén pensa que os concellos galegos
van dedicar, ou poden dedicar, ou teñen medios para dedicar recursos, para establecer planes de ordenación de núcleos no 20% do territorio do solo rústico, para a espera de que veña alguén a facer o mellor unha casa e que non vive no mesmo mundo que vivo eu. Isto vese claramente neste plano. Este plano é un plano real dunha zona de concentración parcelaria, da mitad exactamente da zona, porque tiña unha parte alargada, se non se veía. O que está marcado en oscuro é o solo do núcleo rural. É o 32% da superficie da parroquia. Corresponde cas zonas, cos labradíos, caseiras, cas zonas onde están as explotacións. Evidentemente, non é solo de núcleo, esta parte que, como ven, está moi dividido. Para quen coñeza un pouco os parcelarios sabrá que iso é unha zona de monte. Esta zona que non ten nada é unha braña, un solo improductivo. Vemos que está cualificado como solo de núcleo a zona máis, digamos, con máis posibilidades de desenvolvemento. Ademais, bueno, eu non me quero meter en precisións técnicas, pero si alguén intenta facer a concentración parcelaria que afecte a unha explotación que teña a desgracia de estar en todo ou en parte nunha zona de núcleo, verá que é absolutamente imposible. Non se lle poden arrimar terras a explotación, porque ao mellor ten unha parcela polo medio. E como non se pode andar xogando con eso, non o tocamos. Aparece aquí, isto vese agravado con a imaxe seguinte, que na mesma zona a rede de pistas. Esa é a rede de pistas de concentración. En vermello son as pistas novas, que, como se pode actuar fora de núcleo, fanse as pistas de concentración. Como non se pode actuar en infraestructuras agrarias dentro do núcleo, as verdes é a rede actual, que é unha rede nesta zona en concreto que está en particular mal estado de mantenimiento e que ten a veces anchuras de 1,80 m. Por lo cual pode pasar prácticamente, bueno, non pode pasar un vehículo de 4 rodas. Entón, paradoxalmente, nesta zona van ter un acceso magnífico ás brañas, ás terras improductivas, os montes que fundamentalmente están ou abandonados ou están en mans de asentistas. Esas van ter un acceso bon de 6 metros, maravilloso, etc. Entón, podense tal, podense vender, podense arrendar, podense facer especular, podense facer o que quieran. Pero as explotacións van seguir sometidas a unha rede que impide, digamos, o seu desenvolvemento. E esta, digamos que, permite o meu caso de traer un elemento de carácter real. Aquí dase o caso, ademais, que de novo, isto é absolutamente contradictorio o texto da Lei de Mellora da Estructura Territorial Agraria de Galicia. Porque esa lei, ese borrador, establece, porque detecta ese problema, que os traballos da estructuración de propiedade e de infraestructuras agrarias entran non só os de núcleo rural. Se na metade di que entran, en esta lei di que non se pode entrar, aquí temos un conflito. Un conflito que habrá que resolver, e na miña opinión, esta resolución está moi clara. Ben, a miña proposta, de novo, que na lei se permita as actuacións en materia de infraestructuras agrarias e a estructuración parcelaria nas zonas de núcleo rural que non conten con planeamento. Evidentemente, se hai un planeamento municipal, pois vale, aí se ocupan de dos viales, pero se non conta con planeamento, que se permita esa actuación, se hai unha zona de reestructuración ou se hai, digamos, un programa para que... Obviamente, non se pode tratar un solo de núcleo rural en proceso de reestructuración parcelaria igual que un solo agrario. Hai un valor urbanístico que hai que respetar, evidentemente, con todo ese tipo de... Pero hai métodos e hai técnicas e hai instrumentos legales que obrigan a que un solo núcleo non se trate igual que un solo que non é de núcleo. Ben, xa vou casi acabando, de verdad. Chegamos tamén a outro elemento, que cando falábamos antes da desaparición dos solos de núcleo de especial protección agropecuaria e forestal, decía que falaríamos despois deso. Vamos a ver, ordenación de cultivos en Galicia. Como está a súa situación? Bueno, como unha imaxe vale bastante máis que 1000 palabras. Esta é a situación. Esta é unha imaxe literalmente collida ao chou. Non busquei a imaxe. Entrei no Google Maps, sabendo a zona máis ou menos, e fixen unha imaxe. Aquí vemos unha zona de viñedo, con unha forma moi particular, totalmente rodeada de monte, unha orientación norte-sur. O monte mételle toda a sombra do mundo, ou, digamos, a explotación forestal, non é monte,
perdón, e despois vou falar precisamente de que non se debe equiparar esa explotación forestal, que non sei se está antes ou despois, penso que estará antes, pero autorizaron a plantación, mételle toda a sombra do mundo, estes árboles están a carón das casas, o que temos por debaixo, a ver, o pai da Pardo Bazán falaba de que Galicia, a paisaxe de Galicia era algo así como un bonito tablero multicolor, non? Ahora mismo a paisaxe galega vista desde arriba é un cuadro de Kandinsky. O sea, é unha cousa, é un pesadelo caótico. E cada vez eso vai absolutamente a máis. É dicir, nunca tivemos esa ordenación de producións que é absolutamente fundamental para poder aplicar calquer tipo de planificación. Si nós temos unha limitación de recursos, se temos que apoiar un determinado subsector, agrícola, gandeiro, forestal, o que sea, o primeiro que necesitamos é ter un territorio coherente, que se apliquen esas medidas nos solos onde maior poda ser a resposta. Pero non estou falando dunha resposta agrolóxica, non estou falando dunha resposta económica, sequera, estou falando dunha resposta, por suposto, agrolóxica, económica e social. É dicir, aqueles solos que teñan maior capacidade de acollida para unha determinada producción. Se non ordenamos, digamos que isto seguirá sendo unha especie de anarquismo ao estilo galego, non? Así ti vai obrando, ti vai facendo que non... É dicir, está claro que tan importante como a ordenación urbanística é a ordenación productiva, a ordenación, digamos, agraria. E hai exemplos no mundo, en Europa, a milleiros. Ben, ahora mismo hai unha protección de solos en base ao valor productivo, que son os solos agropecuarios e os solos forestais. A mí, eso non me gusta nada. Por varias razóns. Vamos a ver. Eu defino solos de especial protección agropecuaria. Alguén me pode decir exactamente eso que ven significando. Que é agropecuario? É agro ou é pecuario? É o mismo a protección dun solo de viñedo, que un solo de horta, que un solo para pasteiros, que un solo... Non. É dicir, eso non ven dicindo nada. Despois, temos un problema con esas definicións que afecta, digamos, o concepto que xa se me sinalaba, digamos, xestualmente, de monte. A ver, o monte tradicionalmente sempre tuvo unha vocación mixta, unha vocación agrícola, rozas estivadas, barbeitos, as becerías e cousas polo estilo, para aproveitamento de cultivos de centeo, un aproveitamento para pastoreo, como pasteiro, para prados, para aproveitamento de gandeiro, e un aproveitamento forestal, e máis aproveitamento. É dicir, e iso desapareceu, vale, ou desapareceu en moita parte. É malo que desaparecera? Sí, é moi malo que desaparecera. Entón, esa equiparación que a nivel social se fai entre monte e bosque, ás veces é interesada, pero sempre é malsana, porque non responde á realidade. Eso impide, por exemplo, ou por menos dificulta moitísimo que se podan facer por parte de comunidades de montes veciñais en Moncomún explotacións magníficas de viñedo en Socal con zonas maravillosamente orientadas que teñen un futurazo. Aí temos un problema porque resulta que estaba cualificado como de especial protección forestal. Cando, ademais, non había nese momento, digamos, produción forestal ninguna. Ben, por eso a mí eso non me gustaba. Vale. Deberíamos ir ao contrario, por simplificar eliminamos as proteccións. Non, todo o contrario, hai que avanzar pasos nese camiño. Hai que definir máis eses solos de protección. É dicir, en base a que? En base, pois este solo é acaído para determinado tipo de producción ou conxunto de producción. O sea, non digo que isto é para poñer kibis, non, bueno, para determinado tipo de produccións extensivas, intensivas, polígonos ecolóxicos, polígonos de horta, é dicir, traballar nese sentido. Se non se fai así, pois non utilizamos esta ferramenta que é moi potente para levar a cabo eso que decía eu, que era a ordenación de usos agrarios. E ten máis, de novo, a eliminación da protección do solo agropecuario e do solo de especial protección agropecuaria e do solo de especial protección forestal vai en contra do contido da metaga, da Lei de Mellora da Estrutura Territorial, porque ali non solo se fai protección específica, sino que se desenvolve un procedimento que se chama Plan de Explotación de Predios de Especial Vocación Agraria, ou algo polo estilo, que a jerga manéseme moi mal, que precisamente o que intenta é, nunha zona de concentración parcelaria, establecer as diferentes capacidades de acollida, obviamente sempre contando coa vontade da xente que ten explotacións. O sea, eso non pode ser
unha especie de despotismo tecnolóxico de chego ali, isto é para non sei que, non? Bueno, eso terá valor na medida en que haya xente capaz de apostar por explotacións viables nun determinado sector. Entón, trátase de ordenar para que esas explotacións sean o máis viable económicamente, técnicamente, socialmente posible. Vale. Eso xa o intenta facer a Metaga. E esta lei vai exactamente no sentido contrario. De novo, unha proposta. O que propoño eu é que se establezca a necesidade de establecer un procedimento de determinación obxectiva dos parámetros técnicos, económicos, sociales que permitan sinalar as áreas de mellor capacidade de acollida para a produción ou grupo de producións específicas e que permitan a aplicación dos correspondentes graus de protección, da súa delimitación espacial e da súa trasladación aos pexón. A ver, é que pasa unha cousa, cando un colle un plan xeral e mira os solos de especial producción agropecuaria, na inmensa maioría dos casos non sabe moi ben por que é eso de especial protección agropecuaria. Hai unha raya, os de especial protección forestal normalmente sí que se nota porque hai árboles, pero no resto, bueno, pues eu que coñezo algunha zona, miro e digo, por que isto de especial protección e isto non? Pois francamente non sei. Bueno, hai que establecer seguramente un procedimento objetivo que diga, bueno, vamos a ver, ustedes concello collan e ordenen en base a este tipo de parámetros. Xa estou acabando. Isto sería un exemplo teórico, un modelo teórico, absolutamente teórico, dunha ordenación nunha zona de concentración parcelaria xa feita, que fixen eu para outra historia, na que, aplicando este tipo de técnicas, se distribuyen as zonas de viñedo, que sería o gris máis clariño, polígonos de horta, o gris máis oscuro, forestal prácticamente o negro, o resto sin ordenación, en base a pendientes, en base a orientacións, en base a número de explotacións que fan horta e tal, en base a posibilidade de rega, etc. É dicir, isto é, repito, un modelo teórico sobre un caso real e un exemplo do que podría ser factible. Ben, dos últimos puntos moi breves. Un, o tema da segregación de parcelas en solo rústico. De novo entramos en contradicción ca propia estrategia de desenvolvemento, ca propia Metaga. Aquí estamos peleando todos por acabar, ou está peleando a estrategia por acabar co microfundio, coa dispersión, resulta que a segregación é posible sempre cando sea superior a unha cousa que se chama unidade mínima de cultivo. Bueno, a Metaga dice que non hai segregación, entón xa temos outra contradicción polo medio, pero que aparte de todo, que rayos significa o concepto de unidade mínima de cultivo? É un concepto que xurde nunha normativa española do ano 1958. Falamos do que falamos. Cando, aplicado a planes de especiales de concentración parcelaria, precisamente, bueno, aparece no ano 1952 na chamada Lei Cabestany, pero no ano 58 definen os metros aplicados a Castilla, que se labraba con mulas. É dicir, falase de 2.000 metros, 4.000 metros, falase, é dicir, ese concepto é un concepto absolutamente obsoleto. Era obsoleto cando naceu, pero ahora mismo, vamos a ver, unidade mínima de cultivo, de que? Depende de que. Se eu teño unha maceta na miña casa, a unidade mínima de cultivo é a miña maceta. Se eu estou facendo horta intensiva, digamos que a unidade mínima de cultivo para uso familiar, a mellor hai unha persona máis especialista que min aquí, pero me están falando de 1.500, 2.000 metros de invernadoiro e 3.000, 4.000 metros de aire libre. Eso é unha unidade mínima de cultivo. Se falamos de viñedo, mellor falamos de 2.500 metros. Se falamos de prado para a leite, mellor falamos de hectáreas. Que é exactamente unidade mínima de cultivo? Ademais, é un concepto absolutamente inútil. Por unha razón. Está establecido por decreto de Xunta. E se pode modificar por decreto. Sin mañén a Xunta, o departamento correspondente, consigue que se tramite un decreto polo cual a unidade mínima de cultivo pasa a ser de 10 hectáreas, xa temos resuelto o problema. É dicir, é completamente, digamos, inútil. Entón, a miña proposta sería manter a prohibición de segregación de parcelas agrarias con carácter xeral. E se hai algún elemento que requira que se estudie, que hai algún caso no que requira que hai unha excepcionalidade, etc., habrá que estudiar eso e habrá que definirlo. Pero con carácter xeral deberíase manter a prohibición de segregación, na miña opinión. Por último, e esta vez xa é o último, agroindustria. Vamos a ver, entre os artículos 33.4 e 32.2 hai unha contradicción no texto. O 33.4 establece a prohibición en solo rústico de actividades de uso industrial. E o 32.2 establece a autorización de actividades complementarias de primeira transformación, almacenaxe, non sei que outra cousa,
ligadas a non sei que ou non sei canto. Vamos a ver, que é unha actividade de primeira transformación? Unha industria. É unha industria, unha agroindustria. Non todas as agroindustrias son de primeira transformación, pero toda a actividade de primeira transformación é agroindustrial. Por lo tanto, nun artículo se prohíbe o uso industrial e noutros se autoriza. Por outro lado, que é unha actividade complementaria? Eu sinto, debo ser que aí estaba espeso, son moi corto, pero non entendo que é unha actividade complementaria. Eso o que dá lugar a indefensión. É dicir, eu son un pequeno productor que quere poñer unha queixería, pide autorización, chega ao órgano correspondente e interpreta polo 33.4, proíbe, interpreta polo 32.2, autoriza. Hai que resolverlo. Como se resolve? Bueno, pois mirando a Europa. Mirando a Europa. En Europa ese tema está resolto. Se un vai por Francia, verá que as industrias, as agroindustrias, e non só as pequenos talleres artesanos para facer mermeladas. Estamos falando dunha adega de certa importancia. Se eu son unha agrupación de produtores ou unha cooperativa de explotación en común de terras agrarias, teño 40 hectáreas de viñedo, estamos falando de Albariño, por exemplo, eu teño 300.000 botellas de viño que elaborar, e iso non é unha pequena adega. Pero iso pode ser unha industria absolutamente ligada ao territorio, absolutamente sustentable, que proporcione valor añadido, que poda ser un elemento incluso que poda atraer determinado tipo de turismo no gastronómico, etcétera, etcétera. Si hai un respeto arquitectónico, un determinado tipo de condicionantes. E, por suposto, non só de primeira transformación, porque a ver, primeira transformación é o viño, pero o aguardente é segunda transformación. Licores é segunda transformación. Pratos precocinados é segunda transformación. Terceira, platos de cuarta e quinta gama xa nen sei a transformación que é, é dicir, agroindustria. En determinadas condiciones, sendo absolutamente respetuoso. Eu levo 30 anos facendo industrias agrarias e eu son profesor da escola de agrónomos e eu decía aos meus alumnos do proxecto de fin de carreira que aquel que utilizara Uralita, naquele momento se permitía, para facer un galpón, para facer unha industria, debería estar considerado como delito de lesa patria e castigado co fusilamiento. É dicir, eu entendo que os técnicos somos responsables do que facemos e que ten que haber normas que digan que non, mire, usted ten que ser integrado, eso ten que acabar formando parte da paisaxe. Non pode usted estar importando materia prima de fora. Ten que, todas esas cosas que todos sabemos o que son, esa agroindustria ligada ao territorio, vale? Que evidentemente, na miña opinión, é que representa o futuro. Con isto remato. Moitísimas gracias. Disculpen o peñazo, non sei canto tempo levo falando, pero seguro que moito. Moitas gracias, don Alejandro, pola súa intervención. Tendo agora o turno de palabra por parte do Grupo Parlamentar do Bloque Nacionalista Galego, dona Ana Belén Pontón. Ben, moi boa tarde. Eu, en primeiro lugar, darlle a benvida a esta comisión e decirlle, bueno, pues, que nin que para nada se alongou demasiado, temos unha media que o supera con amplitude e que, ademais, bueno, por lo menos para nós, a súa intervención foi moi interesante e toca un aspecto que nos creemos que é clave e en la que xa houve máis comparecencias, tamén considero que cada unha delas se complementan e que a nos tamén nos dan moitos elementos para poder xulgar un borrador que nos coincidimos con esa primeira apreciación que vostede facía, que lonxe de ser unha solución aos problemas que xa tiña creado a Louga, pois mesmo acrecenta moitos deles, non? A nos preocupanos algúns trazos que non sei se vostede tamén apreciou nese borrador ou, bueno, non sei hasta que punto non só se centrou no estudio máis do que ten a ver co que afecta ao medio rural ou con outras consideracións que colateralmente tamén lle afectan ao medio rural. Nos vemos que hai algúns cambios que se producen nese borrador de anteproxecto que avanzan nunha liberalización do solo, non? E que mesmo poden levar a que se siga con unha política que nos consideramos que é nefasta, non? De permitir que sigan proliferando moitas urbanizacións, moitas delas no medio rural. Se damos unha volta así por os arredores desta cidade de Santiago de Compostela, veramos como hai, pois mesmo moi cerca de aquí,
lugares que foron concentracións parcelarias nas que, por lo tanto, se destinaron recursos públicos para, digamos, dotarnos dunhas infraestructuras agrarias nas que hoxe hai unhas vivendas, non vou a calificar se bonitas ou feas, mas que en todo caso están ocupando terras con vocación agraria e efectivamente a nos iso preocúpanos e creemos que esa é unha tendencia que con esta lei pois non se vai a correxir. Tamén vemos que hai unha desprotección clara das terras con vocación agraria. Na mesma liña na que vostede intervía, pois a verdade é que nos parece moi preocupante porque creemos que ningún país moderno pode renunciar á súa base productiva e que hoxe precisamente estaba onde tivemos aquí a comparecencia de Delmiro López, que unha das cuestións ás que facía mención é como moitas das explotacións agrarias do noso país hoxe teñen un problema grave por a falta de terras productivas que ou ben están abandonadas ou ben foron forestadas, e iso leva a que haxa un consumo ou un gasto en piensos e en insumos que fai insostibles as nosas explotacións e que ademais é un absoluto dislate desde un punto de vista da planificación agraria que teñamos esa situación cando temos moitas terras abandonadas, o cal desde logo non se entende e nos nese sentido coincidimos coas cuestións ás que vostede facía mención. Creemos, gustaríanos unha cuestión que vostede non tocou por lo menos dunha maneira moi clara, ou non o entendín así, era o aspecto vinculado, por exemplo, coa rebaixa que se fai agora para poder construir vivendas que pasa, creo recordar, de 4.000 a 2.000 metros cuadrados. Non sei que consecuencias se parece a vostede que isto pode ter e se o considera así. Houve aquí algunhas intervencións moi críticas cos deseños que hai tanto nesta lei como na lei que temos vixente en relación co medio rural, que se entendía tamén que dificultaba o propio desenvolvemento do medio rural. Non sei que valoración ten vostede non sobre esta lei, sino sobre o efecto que a logo tivo no medio rural, os problemas que xerou e, por lo tanto, a marxe deste marco legal, cales serían as propostas que vostede nos pode trasladar agora ou trasladalas por escrito. Non se trata de facer a lei, sino unhas liñas orientadoras de cales serían as cuestións máis importantes desde ese punto de vista que teríamos que modificar, porque nos tamén compartimos que a lei actual está moi inadaptada e que provoca situacións que son realmente moi contradictorias, que vexamos unha zona dun núcleo rural que non ten posibilidades de expansión e que ao mesmo tempo vexamos moi cerca unha urbanización que, como se fixo a través de outro instrumento legal, a verdade é que é difícil de entender ese tipo de situacións. Tamén nos gustaría, porque eso sí que a nos é un tema que nos preocupa, nos últimos anos foronse diseminando tamén moitos os núcleos, que eso tampouco forma parte, construcións illadas, que eso tampouco forma parte da tipoloxía tradicional galega. Por lo tanto, o que nos gustaría é coñecer a súa opinión sobre se ese ten que ser un modelo que hai que frear, cales son as consecuencias que isto pode ter e como abordar esa situación na lei. E por a nosa parte, pois nada máis. Moitas grazas, dona Ana. Ten agora o turno de palabra polo Grupo Parlamentar de Alternativa Galega de Esquerdas, don Antón Sánchez. Boas tardes, moitas grazas e parabéns pola exposición. A verdade que moi coincidente co que nos pensamos, pero non expresamos tan ben. Falabas antes de que con compañeiros de diversas ideoloxías que se coincidía moitas veces no diagnóstico, pois para nós políticamente é moi difícil acadar un consenso de 4 puntos básicos, 4 ou 5 puntos básicos co Partido Popular do modelo de país. É moi difícil cando falo do Partido Popular agora porque é o que está gobernando, cando se aposta pola economía especulativa frente á economía productiva. Quero dicir que cando falabas antes de expectativas que tiñan individualmente a xente, evidentemente é un sistema que se propiciou as posibles ventaxas individuais que significan recalificacións, sacar unhas plusvalías por unhos terreos en base ao seu aproveitamento urbanístico, pero que
como país é un drama. Esas expectativas que teñen moitos propietarios de terra de obter unhas plusvalías que non lle vai dar en ningún caso, en principio a agricultura, que non se confía en que se lle den, como país é un drama, un drama de ter subdesenvolvido os sectores primarios. Entón, nós creemos que non é unha cuestión técnica, nós creemos que se nos puxéramos de acordo en decir, por exemplo, que a produción agraria, o aumento da base territorial das explotacións é unha prioridade como país, hai elementos técnicos e hai técnicos capacitados para plasmalo en políticas de ordenación do territorio, máis que urbanística, de ordenación do territorio. Coincidimos que cando se fala da idiosincrasia dos galegos é mentira que a dispersión, tal como se conoceu nos últimos 40 anos, sexa unha característica cultural nosa. Mentira. Hai unhas fotografías aéreas do 56 en moitos concellos onde ti ves, sí, había zonas onde os núcleos estaban máis diseminados, pero eran núcleos de poboación onde non se desperdiciaba ningún metro cuadrado de terra fértil porque estaba todo en base a un modelo de aproveitamento agrario onde o monte tamén cumpría unha función dentro dese modelo. Pero é mentira, eso foi decisións políticas tamén as que fixeron un desenvolvemento nos últimos 40 anos de un urbanismo alleo totalmente a un modelo agrario e despois tamén un desprecio importantísimo ao noso e un desprecio importantísimo que ti saberás cando estudias agrónomos agrícolas en Lugo ao noso tamén, aos coñecementos nosos e a partir de modelos alleos tamén. Podemos falar de minifundio, de microfundio, do que sea. Pero para dar un modelo de futuro hai que partir de que hai un coñecemento acumulado e todo foi con algunha razón. E o minifundio foi por algunha razón e en un contexto foi a mellor solución posible dentro dese contexto. Por tanto, non é moi difícil chegar a este consenso de puntos básicos porque defendemos modelos diametralmente opostos. A ordenación de solos tamén me interesou moito a reflexión que eu creo que xa dixen algunha vez. Todo está inventado. Estamos falando de que ata a dereita europea ten asumida certas cousas que nos estamos aquí defendendo e que é a ordenación do territorio e que o interés xeral da comunidade está por riba do interés individual e que, polo menos, parte das plusvalías ten que volver. Eso ata a dereita europea, pois eu creo que coñeces pois o que ocorre en outros países, ou, por exemplo, a lei de ordenación do territorio francesa, ou cantos anos ten de vixencia, cantas modificacións sufriu, e entón está todo inventado. Está todo inventado. O que pasa que temos aquí os gobernos que tuvemos, temos a dereita que tuvemos, e iso ten unha repercusións. E non é únicamente achacable á dereita, pero é, na súa maior parte, neste país, ten a maior parte da responsabilidade de ter o modelo de país que temos, evidentemente. A parte alícuota, moi importante, desta cuestión. E incluso, cando se intentaron facer outro tipo de políticas que revertiran a situación, utilizou o seu poder social para alertar de que aquí ven o comunismo. Porque realmente é eso. Donde poñemos os beneficios da propiedade privada frente ao interés da comunidade. Claro, si un absentista pode ter un monte abandonado pagándolle todos nós os gastos contra incendios, etcétera, etcétera, ou estamos todos aquí nunha sociedade onde hai que revertir parte desas plusvalías á sociedade, non? É moi difícil con respecto a eso. Despois, de acordo cos solos de protección, co que decías de solos de protección agropecuaria e protección forestal, pero o borrador da lei vai no sentido contrario que dis. O sea, si estábamos en Guatemala, vamos para Guatepeor. Elimínanse, e eu quería preguntar tamén o perigo contrario, porque estamos falando de convertir monte en viñedo, pero isto pode dar lugar tamén a facilitar ainda máis a reconversión de solos agrarios en solos forestais. A equiparación do réxime de usos de solo, tamén chámese protección paisaxística, protección de espacios naturais, o réxime de usos vai ser igual para todos, e iso tamén é unha cuestión importante. E en canto a falar, expectativas, precios de solo agrario, tamén no borrador nós creemos que hai un fomento
da facilidade de reclasificación e clasificación de solos rústicos como urbanizables. Eso vai aumentar moito máis os sentimentos das expectativas e levar máis o precio do solo, independentemente de que sean expectativas irracionais, de que non se vayan a materializar, evidentemente, pero sí que vai a xenerar eso, non? E despois, noutra cuestión fundamental que falamos, non ten que ver exactamente coa lei do solo. Podemos considerar que nunha lei do solo non ten que ir ao medio rural, como decías, que neste borrador é residual e non se centra neso, pero como está o modelo de ordenación do territorio noutros lugares que podamos coller como modelo? Por exemplo, se na lei do solo non se recolle eso, habería que ter unha lei de ordenación de usos do solo, en base ás súas aptitudes, ou hai que facelo por comarcas ou nos plans xerais. Eso como ves, non? Porque en algún sitio teremos que tratar do 90% do solo que é solo rústico, e creo que xa non vai dar tempo a moitas máis contestacións, e moitas gracias outra vez. Moitas gracias, don Antón. Ten agora a palabra para o Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia o señor Sánchez Bugallo. Moitas grazas. Eu tamén me quería unir ás felicitacións a don Alejandro Sánchez de Dios. A verdad é que a súa intervención foi moi clara. Incluso se fora por facer preguntas, en realidad poucas preguntas lle faría, porque vostede dixo se entendeu perfectísimamente e non me entran ningunhas dúbidas. O que sí, se me permite, vou contar unha pequena anécdota. Unha vez hai unha parroquia a carón de Santiago que non sei se a coñece, que se chama Villestro, onde hai un val que é o val do Río Roxos. Pois xa, entón vexo que a conoce ben. Pois un día visitando esa parroquia, estaba subido nunha antigua escola unitaria, que ahora xa non funciona como escola unitaria, que está sobre un outeiro, e mirando para baixo, me dixo un paisano: o que escarallou todo isto foi o que inventou o formigón. Eu quedei así extrañado dese razonamento, e dixenlle: pero por que di eso? E dixen: porque mire, antes todo o mundo facía a casa donde había que facela, e co formigón cada un fai a casa donde lle peta. Foi o seu razonamento, e efectivamente tiña a súa parte de razón, pero como non podemos suprimir e legalizar o formigón, digo, que o inventou, pois tenemos que ir pensando en alguna outra cosa para proteger o territorio. Creo que é moi acaída a súa intervención, que ademais pon os puntos sobre así e sobre algúns temas que xa nos trouxeron basicamente persoas vinculadas aos sindicatos agrarios, algúns, non todos, tenían a mesma idea, e ademais, precisamente, e é unha das nosas grandes preocupacións: como é posible que Galicia, que é un país agrícola e gandeiro por excelencia, con unha gran productividade, só o 21% do chan se dedica a actividade agraria, cando a media española, se decía onte Edelmiro, era o 47%, e cando outros países do entorno europeo están no 60%. Como podemos ter prácticamente un 70% do chan improductivo? Porque tamén decía vostede con gran acerto que se equipara monte e protección forestal, e non ten nada que ver. O monte, se non se fai nada, nacen pinos, e a veces eucaliptos, e a veces tais sorte nacen carballos, pero o normal é que se repoblen automáticamente por si mesmos, e iso exactamente non é non é precisamente un bosque, ni moito menos é productivo. De feito, a productividade forestal en Galicia probablemente non chega ao 10% do territorio. E o certo é que en Galicia, entre núcleos rurales e entre núcleos urbanos, probablemente o conxunto do territorio urbanizado de Galicia non sea máis aló dun 3 ou un 4%. O noso gran problema é que, tendo un 3 ou un 4% do territorio urbanizado, podemos ter desfeito moitísimo máis territorio por algo que estuvo pasando durante moitos anos, que é esa coladera infame do trámite de excepción para viviendas unifamiliares no rural. Non sei, que se facía unha ficción de que iban a estar vinculadas a unha explotación agraria, e no 90% dos casos, como mínimo, no caso de Santiago 99,9%, pois era un puro fraude, porque ao final o que se vai vivir a esta casa é o funcionario, é o traballador dunha empresa de servicios, ou é o profesional liberal que non ten ninguna explotación. O que se vai perder é unha casa, e con eso consigue dúas cousas:
destrozar a paisaxe, destrozar o territorio, complicar moitísimo a prestación de servicios e encarecer a terra, que é outro efecto secundario moi negativo. Logo, a vista das súas reflexións, hai algo que xa preguntei varias veces e que tamén me gustaría conocer a súa opinión. Cando se fixo a actual lei do solo, era unha lei de 30 páxinas e apareceu con 200, porque alguén tuvo a ocurrencia de meterlle no medio da lei do solo, meterlle a lei do medio rural. Entón, foi lei do solo e do medio rural, que non estaba previsto eso. Estaba previsto que hubiera unha lei do solo e unha lei do medio rural. Ao final, polo precio de dúas, tuvemos unha. E agora mesmo, o solo se come definitivamente o medio rural, que queda convertido, según expresa o artigo 1 da propia lei, en residual. É curioso, é dicir, o 90% do territorio se convirte en residual. Efectivamente, entón a pregunta que eu lle fago é: cree que debemos seguir aí ou sería preciso que houbera unha lei do medio rural distinta da lei do solo e que tratara a especificidade do medio rural de Galicia, e a lei do solo que se concentrara no que debe concentrarse, que non quere decir que é no solo urbano, urbanizable, etc. etc. Segunda pregunta, en parte xa a fixo Ana Pontón. Evidentemente esta segregación das parcelas e esta previsión de parcela mínima edificable de 2000 metros cuadrados, o único que significa é facilitar o efecto coladero, desde o meu punto de vista, pero me gustaría saber se esa é a súa opinión tamén. E xa a última pregunta, que o mellor, en vez de contestar aquí, é preferible que se nos pode mandar un texto, nos axudaría moito máis. Como podíamos, entendendo claro que hai que manter esa protección do solo agrario, hai que manter o solo vinculado á actividade agraria, como se podía plasmar eso na lei e con que criterios se podía plasmar? Vamos a ver, na lei actual se clasifica un solo como de protección agrícola gandeira. Vostede entende que non está... Exacto, eso que quero decir. Exactamente. Moitas gracias, señor Bugallo. Ten agora o turno de palabra por parte do Grupo Parlamentar Popular, don Román Rodríguez. Bueno, moitas gracias, señor presidente. Antes de nada, pedir disculpas tanto aos compañeros diputados como ao ponente. Foi unha cuestión de causa non moi maior, pero si algo maior, e dalle a benvida pois a Alejandro Sánchez de Dios, que creo que fixo unha exposición vehemente, pero con moito fundamento. E, en ese sentido, ven tamén un pouco a rir do que se está en ocasións falando aquí nesta comisión, onde obviamente hai puntos de vista diferentes, pero a mí me alegra escoitar, e me alegrou escoitar que hai pois un marco xurídico que se está traballando, no cual vostede participou, que é a Metaga, que en certa medida axusta cuestións que están tratadas na legislación urbanística. Creo que na nosa particular historia, desde o punto de vista urbanístico, da legislación urbanística, pois se comenzou ordenando os espacios urbanos e posteriormente se quixo dar o salto no ano 2002, en línea co que dicía o señor Bugallo, ao espacio rural. E obviamente trasladar a mentalidade de xestión, de planificación e de técnica urbanística, puramente urbanística, que é unha técnica con moitísimos anos, xa se facían o señor Tálere de Mileto fai moitos séculos, pois xenera moitísimos problemas, sobre todo nun territorio tan complexo, tan humanizado, tan diverso como é o territorio galego. Non é o mesmo ordenar pois o territorio galego coa singularidade que ten o territorio rural co territorio de outras comunidades autónomas, onde é moito máis uniforme, non? E obviamente iso xenerou problemas. Por iso, escoitar a vostede falando que hai contradiccións, problemas de axustes entre o que pode ser un texto xurídico que está en ciernes, foi, creo recordar, informado no Colexio da Xunta, ou no Consello da Xunta, perdón, xa está en informes sectoriales, e este borrador, que este non é un fondo, non é máis que un borrador, pois creo que vai permitir, sin dúbida, buscar un punto de encontro entre o que se pode plantexar na propia Metaga e o que se pode plantexar no futuro anteproxecto, que obviamente terán que buscar as sinerxias e os puntos comuns. Obviamente, o que pretende calquer texto xurídico, como pode ser este, é que o espacio rural se convirta no mellor espacio rural posible, é dicir,
compaxinando esa dobre función que ten, non? Eu simplifico dicindo que hai como dúas grandes vocacións nos vértices do espectro, non? Un gran xardín urbano ou unha fábrica de produtos de materias primas agrarias. Quizás hai que buscar o equilibrio no medio. Me alegra saber pois, que a Metaga, en ese sentido, que non deixa de ser un documento da Xunta de Galicia, pois vai nesa liña, e o que hai que buscar é que haya unha coordinación entre ambos marcos xurídicos que posibiliten que o medio rural poida desenvolver a súa actividade e a súa función agropecuaria polo conxunto da sociedade, pero que tamén pois a legislación urbanística ou sectorial poida posibilitar que haya pois unhas condicións que regulen en certa medida pois a actividade económica que se dan en ese territorio, é dicir, para que haya un equilibrio que permita que se poida traballar e se poida vivir no medio rural, non? E iso, por eso, creo que é moi interesante. E tamén hai algunhas reflexións que quizás haya que veras como reflexións, preguntas, sin maior cuestión. É dicir, vostede falou dun tema interesante que quizás aquí o estemos abordando con excesiva simpreza. É dicir, estamos dicindo, non, como se suprime a categoría de suelo rústico de especial protección forestal ou a categoría de especial protección agropecuaria, vai haber menos protección ao posible espacio productivo para a actividade forestal ou productiva ou agraria, non? E o digo porque vostede planteou unha cuestión que creo que é moi interesante. É dicir, non é tanto quizás a figura puramente urbanística, senón como a categorización ou a vocación agrodóxica do propio territorio, que quizás non teña que estar fixada nun propio documento de natureza urbanística, onde se regulan os usos e pode dar lugar a moitas contradicións e problemas, non? É dicir, pois un pinar que pode estar catalogado no futuro ou nun plan xeral como espacio de protección forestal, porque é un pinar de produción forestal, a mellor o día de mañá pois, ten dificultades, como vostede moi ben dixo, para poder ser un viñedo ou un prado, non? Por poñer un exemplo, un terreno de horta. Quizás aí a reflexión é este tipo de catalogacións ou de denominacións da vocación agrodóxica do territorio debería estar feito por a Xunta, debería estar feito por os concellos, debería ser ríxida de tal xeito que impida os cambios de uso, deberíamos suprimir, deberíamos manter de outro xeito, porque no fondo é obvio que unha ordenación dos usos agrarios favorece que haya unha coherencia maior no propio territorio, e iso si é de interés, como tamén foi de interés a reflexión que planteou en torno ás construcións. Solemos discutir aquí tamén os portavoces os 4.000 ou 2.000 metros. Eu sempre digo depende. Non é fácil dar unha licencia de obra por unha vivenda unifamiliar vencellada a unha explotación agropecuaria do medio rural, nin con 4.000 nin con 2.000 metros. É moi difícil. Eu, por exemplo, digo ao señor Bugallo que na súa época no Concello de Santiago se deu moitas. Eu levo moitos anos de concelleiro de urbanismo da Liga e case non se deu ninguna, porque non só a variable non é só o territorio da parcela onde se vai construir a vivenda, senón que hai uns condicionantes bastante complexos, non? De ingresos familiares, de que sexa unha explotación que a familia vive realmente na explotación, etc. Co cual é unha variable, entre comillas, eu diría menor. Eu non discutiría se son 2.000, 3.000 ou 4.000, eu o vexo como unha cuestión menor, non? Pero tamén, parece unha cuestión moi interesante que é o vencellado ás construcións vencelladas, valga a redundancia, a transformación dos recursos primarios do territorio, o que é a transformación agroindustrial de primeira transformación do que se produce no territorio. Obviamente, a legislación urbanística regula e intenta, con matices, como vostede ben se dou conta, o que é o que non é unha construción vencellada. A pregunta que eu quixera facer vai máis alá, e vai con interés, non vou dicir particular, ni moito menos, pero cunha reflexión noutro ámbito da miña actividade, se sería posible, e vostede ten moita tradición en concentración parcelaria, que vencellado a propia concentración parcelaria fósemos capaces de crear, non lle vou chamar parques empresariales ou miniparques ou parques rurales ou polígonos, non lle vou poñer ningún nome, pero que na propia concentración parcelaria houvese un solo de reserva vencellado, por exemplo, ao que pode ser as cesións que toca a administración ou o que fose, no cual se pudese ubicar
pequenos talleres, unha queixería, unha bodega, é dicir, todas aquelas actividades que teñen que ver directamente co aproveitamento dos recursos do territorio, en función, obviamente, de cara a vocación productiva de cada comarca. Non é o mesmo no Ribeiro que na Terra Chá ou no Deza, non? Porque quizás é obvio que se nós queremos ter unha granxa temos que ter unha base territorial, pero por que non ter como vostede dixo, unha queixería na mitad do solo rústico, ou por que non ter unha bodega desvinculada á trama urbana e vencellada á ubicación física da bodega, que se é unha obra de referencia a un arquitecto, por encima podemos facer un hotel e atraer turistas, non? Como se fai moi ben en outras comunidades autónomas do noso territorio, non? Ben, por a miña parte, nada máis, agradecelle a súa presenza, pedirlle outra vez disculpas polo retraso. Moitas grazas, don Román. Ten agora o turno de palabra don Alejandro. Ten vostede a palabra. Vamos facer o milagro de ser máis breve respondendo que os membros da comisión preguntaron, porque os seus 8 minutos onde van eles. Bueno, espero máis ou menos lembrarme de dos puntos moi interesantes que os que fixeron referencia, que hai algún que me queda no tinteiro, se non lles importa mo repiten, porque foron moitísimas cousas. Vamos a ver. A señora Pontón fixo unha referencia a determinado tipo de concentracións parcelarias, fixo unha referencia en concreto ao sistema de Santiago. No caso das concentracións parcelarias periurbanas, de carácter periurbano, teño certa experiencia, se falaba da zona de Villestro Figueiras, podía falar da zona de Cachigas de Sende, donde o presidente da xunta local era un catedrático, era o decano dunha facultade da Universidade de Santiago, que a xunta local era o representante dos agricultores. Se faga unha idea. Quero decir, en tempos, hai moitos anos, de feito, o Concello de Santiago está moi concentrado por unha cuestión que non se ten en conta, que aquí había unha xefatura territorial do Irida, entón quedaballes moi cerca para ir facer a concentración, entón concentrouse moito. Había outro concepto da concentración parcelaria, tal como foi tal concentración modelo Irida, modelo lei, ainda en vigor. Lembrolle aos señores políticos que a lei de reforma de desarrollo agrario de 1973 está en vigor, e que, ao mellor, non viña mal presentar unha iniciativa parlamentaria no Parlamento Español pedindo a derogación, que sería unha cousa ben sinxela, porque hai sentencias do Tribunal Constitucional anulando preceptos de leis autonómicas por estaren en contra do que establece a lei de reforma de desarrollo agrario, que fala das hermandades sindicales de labradores e ganaderos. A ver, bueno, perdón que me disperse. Naqueles tempos había moitísimas concentracións periurbanas que o que se facía é unha concentración de solares. É dicir, eso xa hai bastantes anos que pasou a historia e iso ocasionou tremendísimos problemas. É dicir, non son zonas, en absoluto xa non o eran prácticamente cando empezou, e non son zonas de carácter agrario. En canto ao tema que se falou varias veces do tema da rebaixa da construcción de 4.000 a 2.000 metros, etc. Eu quería facer unha reflexión previa a eso. Vamos a ver. Si de media en un territorio rústico temos un 20% de solo urbano común ou consolidado, a que rayos ven que se ocupe o rústico cunha vivenda? Xa non acabo moi ben de entender. Quero decir, se un habitante do rural, unha persona habitante rural, e ten terras, todos sabemos o que pasa aí, vas ter terras nun sitio, vas ter terras noutro, e vas poder facer a túa casa. Teñan en conta que ese solo de núcleo rural ocupa unha parte importante, repito, do labradío, 20% máis menos de media do territorio. O mellor, en zonas do interior da provincia de Pontevedra ou da provincia da Coruña é menos, pero, de logo, na zona costeira é o 30, 40 ou 45%. Entón, xa de entrada, é dicir, favorecer, habendo precisamente eses solos de núcleo onde se pode facer a edificación residencial, favorecer que fora deso, en solo rústico, se faga unha vivienda, ni en 2000, un pouco coincidendo co que fala o señor Rodríguez, é dicir, ni en 2000, ni en 4000, ni en farrapo de gaita, máis é unha cuestión da situación real de vinculación auténtica, da existencia dunha explotación real, e que ninguén me diga que non se pode comprobar iso, porque obviamente podese comprobar,
dunha explotación real e dunha necesidade, porque non hai posibilidade física de facer o medio rural, de que ligada á explotación haya unha vivenda, pois o mellor pode ser que sí, pero sempre con carácter moi excepcional. Porque isto de, con 4.000 metros, eu conto que teño unha explotación, poño 4 arándanos, teño o meu chalé. É que non, é que isto non, a mí realmente todas esas consideracións non entrei nelas porque non me parecen, perdonen así a vehemencia e tal, non me parecen serias. A mí isto non me parece serio, o sea, de verdad. Non sei. Por último, o tema da louga. Sí, ao mellor quedou un pouco oculto no medio da intervención. O que decía é que a lei actual, que por certo se chama de protección do medio rural, como se o medio rural fora un oso panda, unha especie de protexer, se foi unha cosa que sempre me chamou a atención. O medio rural non necesita ser protegido, pode necesitar ser valorizado, pero protegido non sei exactamente como, cando realmente é ao revés. A lei actual ten varias cuestións de conflicto ca realidade agraria. O tema de concentración parcelaria é clarísimo, todo o tema de núcleos rurales, digamos que hai soterradamente unha guerra. Que falaba antes é verdade, eu non entendo que haya esa guerra con toda a economía do mundo. Hai unha situación na administración de compartimentos estancos, non? Hai especialistas nunha cousa que fan un tipo de política, especialistas noutras que fan outra, e de repente, cando un se quere dar conta, un vai por un lado, outro vai por outro. Bueno, pois iso, todo o tema de núcleos rurales, por exemplo, do tema das infraestructuras agrarias de núcleos rurales, etcétera, de zonas de concentración, ten ocasionado moitísimos problemas. A existencia dunha normativa estricta e pechada, que ahora mismo, que con esta lei non só non se corrixe, que deberían mellor, sino que en algúns casos, como os que teñen mencionado, se agravan. E, repito, xa o dixen ao principio, sinto ser así de duro, pero eu para botar flores non creo que me necesiten para nada. Non sei se me quedou alguna cuestión das que falamos. No tema de Antón Sánchez, xa nos conocemos, xa temos discutido durante moitos anos, porque é unha desas personas as que eu falaba que son técnicos de diferentes ideoloxías, nas que eu me teño tropezado 1000 veces na miña vida, e das que discuto absolutamente con todas, o cual me leva a pensar que se todos están contra min e que todos están de acordo, de alguna maneira, facía unha serie de reflexións, pero que nas que eu podo compartir en parte. Eu o que non comparto, por exemplo, é esa tendencia, e eu aí sí que me colgo a medalla de ser unha persona con un certo criterio de independencia, de que a culpa é do empedrado, da dereita, porque eu podería decir como Cervantes que a culpa dos políticos. Nin a culpa do empedrado, nin a culpa dos políticos, nin a culpa da dereita. A culpa é nosa. A culpa é nosa como país. Nós temos unha fortísima responsabilidade. Os galegos sentimos unha indiferencia absolutamente culpable con respecto ao que está a pasar co cerne do noso país. E o cerne do noso país é a agricultura do noso país, porque a agricultura do noso país podía ser o elemento estratégico de despegue económico. Fálase que a agricultura é o 2%, 1,5% do Produto Interior Bruto de Galicia, que o sector cultural está por riba, que o textil non sei canto, que o naval non sei canto. Eso non é certo. Cando se fala do sector agrario, hai que falar do sector alimentario. É dicir, non se pode separar. Cando ti fas o cálculo do PIB do sector do automóvil, non separas as rodas e as aplicas ao sector das gomas e o cristal e ao sector da vidrería. Falas do automóvil. Cando falas de sector agrario, xa falas do sector primario, que sona fatal, e de repente dices o 2,5%, o 1%, é unha cagarruta. Non é certo. Estamos falando alrededor do 15% do Produto Interior Bruto de Galicia. 12-15%. Eso que pode chegar a ser moito máis que eso, que pode ser un elemento estratégico de primeira orden. A culpa de que eso non sea así non é dos políticos, non é da dereita, non é do empedrado, é nosa. É dos que no ano 1976 a produción activa empregada na agricultura, según os datos do INE, era de 50%, estaba trampeada. Poñamos que era do 25%, cando se firma a Constitución, ahora mismo do 5%, pero hai 4 días, era do 25%. Somos unha sociedade, onte éramos unha sociedade agraria, rural. Hoxe pensamos que somos a sociedade do TIC, e do I+D, e do non sei que. O sea, esa desmemoria, aparte esa desmemoria está estudiadísima,
chamanse contramitos e, bueno, pues darse en todas as sociedades postmodernas. De repente, esquecemos o que fomos onte. Vale? Entón, repito, simplemente, non é culpa túa, miña, de todos nós. Todo isto que está a pasar. Aí como me gusta botar broncas ao señor diputado Sánchez. Non sei se había alguna pregunta concreta, penso que non. Señor Sánchez Bugallo sei que me facía preguntas concretas. Lei do medio rural específica, de alguna outra maneira? Pois eu non o sei, porque eu non son nin xurídico, nin urbanista, nin nada. Eu sei que seguramente ese intento moi ben intencionado de aproveitar a norma urbanística para proteger o medio rural, pois o mellor non tuvo todo o éxito que tiña que ter. Eu penso que as técnicas que decía o señor Rodríguez, que as técnicas que se teñen que utilizar para ordenar os usos nun medio que é productivo agrario son completamente diferentes. Non son técnicas urbanísticas, é que non o son. Eu non aplico as mesmas técnicas. Evidentemente ten que haber toda a coordinación do mundo, ten que ir todo no mesmo camiño, pero que ten que haber unha ferramenta que vaya por aí, seguro. Mire, no ano 2002, se non estou equivocado, a Xunta de Galicia contratou a Xunta de Galicia, que daqueles estaba o señor Fraga, contratou un macroproyecto que tuve a sorte de estar eu aí tamén, formando parte en UTE, a Universidade de Santiago, nada menos, a miña pequena empresa que a Universidade de Santiago, que eran os estudios de ordenación productiva agraria comarcal, que, en resumen, incluyen, por exemplo, a enquisa a productores agrarios de maior calado en número de enquisas e, sobre todo, en número de preguntas, que eran 90, que se ten feito en Europa. Os traballos que resultaron dos EOPAS deron de sí como 7 teses doctorales na Universidade de Santiago. Están collendo polvo de algún andel por aí perdido de algunha consellería. Ese é o primeiro intento, fixose un traballo piloto para 22 comarcas, que non estamos falando de ninguna tontería, de 22 comarcas. E aí aparecían mapas de ordenación, propostas de ordenación, basadas na opinión da xente, que poden formar parte dun corpus legal, que poden formar parte dun plano dos pexón, pois non o sei, pero que esa primeira información, ese primeiro diagnóstico, esa primeira distribución en zonas de maior acollida para unha cousa para outra, sin eso, sin empezar a facer eso, non podemos facer nada, non podemos ponernos a pensar que facemos despois. Esa información non existe. En Galicia, prácticamente en toda Europa, pero en Galicia, unha cousa que a mí me chama poderosísimamente a atención é que eu non teño a menor posibilidade de saber cantas hectáreas de tomate temos en cultivo. Non teño a menor posibilidade. Non sei cantas explotacións hai en Galicia. Depende da fonte que mire. Non sei canta población está ocupada na agricultura. Non sei cantos son os cuartos que se producen. Non existe esa información. O sea, estamos partindo dunha base tan sumamente débil que o primeiro que habrá que facer é empezar, eso, como decían, o de darlle o peixe para que colla, ou a caña para que colla peixes e tal, é dicir, se ten que formar parte de unha lei ou non, non o sei. O primeiro que empezar, temos todos que empezar a facer son os deberes. A segregación de 2004 xa o dixen antes, a min é que e despois o tema este de a concreción desa metodoloxía para fixar as zonas que deberían ser especialmente protegidas para unha outra producción. Hai unha, gustosamente, se me dicen onde teño que enviar, eu teño escrito bastante sobre eso, porque eu definí unha serie, cando falamos dos estudios de organización productiva agraria, definí unha serie de conceptos como conceptos de nova creación, definimos o equipo, como son o que se chama capacidade de acollida de unha determinada producción, etcétera, que gustosísimamente lles acerco se lles son de interés. E, por último, me pásame o que o señor Rajoy, que non me entendo a letra. Vamos a ver. Cando falaba, penso que aquí tiña unha pregunta,
Cando falamos desa protección de ordenación, o sea, de ordenacións concretas para determinado tipo de usos, que quen tiña que facer eso, que a Xunta, Concello, se tiña que ser unha cuestión ríxida, se tiña que ser unha cuestión máis natural, se podía haber cambios de usos, etc. Un pouco queda respondido co que falaba antes, non? É dicir, digamos, se nos falta aínda, digamos, ese instrumento, o primeiro que faría, sinceramente, é sentarnos, se sente alguén técnico, un grupo de técnicos, a universidade, quen sea, e que se sente e que empece a pensar en facer unha metodoloxía. Unha metodoloxía, ollo, temos moita tendencia aquí en poñernos todos a levitar cando facemos este tipo de cousas. Aparece unha serie de expertos que empezan a soltar cousas de jerga e cousas tal, e ao final queda unha cousa chea de diagramas de quesitos e de notas a pie de página, pero que realmente non ten aplicación concreta. É dicir, eu estou falando dunha metodoloxía que se pode aplicar aquí e agora, non? E que teña por obxecto definir cales son os parámetros. É dicir, vamos ao caso concreto de la LIN, vale? A ver, en la LIN o Valvariño podese dar, non digo que non, de feito, escoitei por aí unha cousa outro día que flipei, pero vamos, darse podese dar. Bueno, creo que sea, a ver, non o sei, en la LIN todo é bon. Vale, é dicir, aí, digamos, un primeiro, cando falamos dunha zona concreta, todos nós sabemos que hai unha serie de producións, todos nós sabemos que hai unha serie de producións que teñen un carácter natural, é dicir, non nos vamos a poñer a estudiar en la LIN o cultivo de plátano, verdad? Bueno, pues xa temos un certo filtro, non? Ese filtro podese obxectivizar, é dicir, pero temos moi claro de unha forma intuitiva eso, non? É dicir, despois hai un elemento importantísimo que é contar coa opinión da población das explotacións, cos agricultores presentes e os futuros, é dicir, a xente que podería estar interesada. Hai xente que non está no campo ahora mismo, hai abandono, e non hai xente que está no campo porque non ten expectativas. Non ten expectativas, dice, é que poño eu calquera cousa, non. É dicir, bueno, pues, primeiro empezar a definir eso, contar que a xente real, é dicir, hai 50 explotacións máis 20 máis que poden ter interese en que nesto. E iso que a produción de carne, por exemplo, ou a produción ecolóxica, na zona da Estrada, por exemplo, hai un forte movimento de algún tipo de produción ecolóxica. Bueno, pois iso ten que ser incentivado, pero non pode ser incentivado a la brava, toda a Estrada, a apoiar aí cousas ecológicas. Non, habrá que definir áreas donde exista esa mellor capacidade de acollida para ese produto concreto. Se hai 30 produtores que teñen unha necesidade espacial de tantas hectáreas, trátase de buscar a posibilidade de das zonas que señan mellores cantidades. Claro, nunha zona de concentración parcelar de reestructuración eso está bastante fácil. Nunha zona na que non hai reestructuración, non. Pero mellor é forzar, digamos, esa reestructuración aí. Entón, ao final, acabas definindo unha serie de áreas nas que protexes a esa xente, mentras manteña a explotación, que iso tamén é importante, o sea, o que non pode pedir é que a Xunta de Galicia se gaste un montón de perras, do orden de, non me acordo canto era a cifra, pero estamos falando, me parece que de 5.000 euros hectárea, en traballos dese tipo, para que despois cheguen ao cabo de 4 anos e decida facer un chale. É dicir, bueno, mientras manteña eso, eu protexo e eu impido que eso se recalifique. Por exemplo, digamos, se hai un programa de axudas específico para ese tipo de producción, son prioritarios, etcétera, etcétera, etcétera. Eso penso que non é difícil de facer. O sea, bueno, a ver, eu que son bastante, como diríamos, bastante chopalante, non? O sea, para mí nunca hai nada difícil. Non sei se con eso queda respondido. Moi ben. Moitas grazas pola súa intervención, polas súas aportacións. Se ten alguna documentación pois nos la pasa, xa facilitamos nos copia ao resto de compañeiros. Si hai unha copia que se entregou nun ben con nome, é a do última comparecente de María Carneiro, de doña María Carneiro, a intervención que se lles facilitou para saberlo. Facemos un receso de 2 minutos para despedir a don Alejandro e dar a benvida ao siguiente.